Cando eu tomei a decisión de que non quería traballar como executiva, de feito estaba nunha compañía de seguros e tiña sobre da mesa unha oferta para dirixir unha oficina dunha multinacional, vale, que para abrir en Carballo, dá igual, de produtos financeiros, que é unha cousa que me parece superinteresante, a economía, pero non sei, eu creo, non sei se falei algunha vez disto, pero verlle as tripas ao capitalismo. Eu estaba buscando outro traballo, porque non estaba contenta no que tiña, estaba indo a entrevistas, e había un problema moi grande, que é, eu non tiña demasiado problema para atopar un traballo, eu son un perfil que lles interesa ás compañías, pero eu ía ás entrevistas e ao saír, a sensación de é que eu non é isto o que quero. E hai unha cousa, hai un tema social, non? Hai traballos de prestixio e hai traballos que non son de prestixio. Se ti estás capacitada para un traballo de prestixio, debes de facelo. Ou és tonta. Si. E eu vinme nesa sensación de é difícil de explicar. Sei que son un perfil que interesa, sei que vou ás entrevistas e é justo. Sei que a veces chámanme e quérenme no seu equipo. E eu non quero estar. A miña sensación naquel momento era: necesito outro tipo de traballo. E tiña unha sensación que é absurda de que eu non sei facer outra cousa. E logo hai unha cousa que a min chamoume moito a atención, cando comecei a traballar traballos de operaria, a categoría na Seguridade Social é traballo non cualificado. Como é, non, a sociedade e ti mesma retroalimentando o teu perfil profesional, que eu ía a entrevistas de traballo do meu perfil, aínda que eu sentía que non quería traballar diso, por moitos motivos. Eu pensaba para min: que vou facer se eu non sei facer outra cousa? Cando vin esa idea de que che aparece na vida laboral, non? Traballo non cualificado, digo: en que momento, non, unha persoa pensa que non sei facer outra cousa? Que tontería. Que, ollo, que o traballo non cualificado non todo o mundo sabe facer. Eso de non cualificado merece un este á parte, porque eu traballei moitas cousas. Casi teño a sensación que non existe o traballo non cualificado. Pero si, esa construción social, non, da profesión, a min doume moito para pensar. Bueno, o caso é que eu comecei a traballar, naquel caso en limpeza, porque alguén me dixo: queres vir para a empresa que eu traballo, que comezan as vacacións e hai que sustituír persoas. Eu dixen: pois vou. E chego eu e tamén sentía que era un pouco intrusa. Eu isto tamén o sentín, non? Dixen: hostia, eu son unha intrusa traballando en limpeza. Esta xente é supercompetente, traballei con xente da que aprendín moito, non? Porque non é o mesmo limpar a túa casa ca un traballo de limpeza, non? Onde tes aquel tempo e ti tes que distribuílo, está todo bastante calculado. E esa sensación de: "Joe, esta xente é unha pasada", non? E eu teño por aprender isto. E pensei moitas veces en como nós
construímos, non, a nosa identidade profesional desde o clasismo, non? Que isto é unha cousa que eu cando decido, non, este tipo de traballos e que me facía moi feliz, non, ir traballar na limpeza era un traballo que non é que me sentise de todo competente, non, pero dis: "Joe, eu fago, queda rematado e marcho, eu estou tranquila". Eu lembro o primeiro festivo, cando traballaba en limpeza, primeira vez que eu tiña un traballo que non tiña máis responsabilidade que a ir a facelo. Acordo que erguínme á mañá, era festivo, e ia aí polo pasillo e, a sensación de teño un traballo, pero hoxe é festivo e a min non me importa nada dese traballo, non? Ata que non chegue alí e o teña que facer. Ostra, é unha tremenda sensación, Se nunca a sentiches, é unha tremenda sensación. Pero todas esas ideas viven nas nosas cabezas e ímolas construíndo, non? Esa mensaxe social que nós asimilamos e nos vai ben. Pois a min todo isto pasoume. De construírte, de crecer emocionalmente e humanamente, pasa, por exemplo, por iso. É moi complicado porque tes que facelo ti e o resto da xente vai seguir sendo igual, se quere, non? Eu, por exemplo, unha cousa que me pasou moi dolorosa e moi desagradable é coñecín unha persoa cando eu era unha executiva, era unha persoa, poderíamos dicir, dunha clase social e económica da merda, pero da merda enténdase, cun traballo así máis de estar na oficina e así cousas así. Seguramente cuns bons ingresos, non sei o que cobra. Establecemos un vínculo que a min me parecía bastante bo, onde ademais había moito tema intelectual, que a min gústame moito, así bastante desafío intelectual e así. E esa persoa, co tempo, aquilo era tempos de pandemia, non? E non había interacción social. Esa persoa nunca mencionou sequera o vínculo que tiñamos e non me integrou á súa vida. É clasismo. Cando non atopas outras explicacións, non? Sabes, nunca é un único factor, non? Pero sabes que o clasismo é un factor. Ti sabes que esa persoa non te integrou á súa vida por un tema tan superficial como a que eu naquel momento traballaba en limpeza. Sabes? Como se isto fose moi relevante. E a min isto tamén pasou na vida. A min pasáronme moitas cousas na vida. É daquela cando sabes isto de onde colocas na túa vida unha persoa que te xulga polo posto de traballo que tes nese momento, ollo, porque un posto de traballo tamén é unha cousa circunstancial. Moitas veces temporal. Onde a colocas na túa vida? Pois eu polo lado de fora. Polo lado de fora da miña vida, coloco as persoas que xulgan as outras persoas polo seu posto de traballo. Pero poder vivir nos dous lados doume visións moi espectaculares disto. Eu cando traballaba na Xunta estive un mes nun instituto limpando. E un día faloume un profesor para pedirme que limpase unha mesa que estaba pechada nun cuarto. Creo que foi o único lugar
onde o persoal que non era de limpeza non me saudou en todo o mes. Non me saudou ninguén. Non vou dicir que instituto. Sigo en Instagram. Porque está bastante guai o instituto, ademais. Fan cousas moi guais. Pero isto tamén me pasou. Sí. É curiosa a sociedade.